Menos 10, é o momento no que chegan ao PAC de Cedeira nese coche branco. Dentro, un rapazo que supostamente agredir o seu compañeiro de piso cun vaso en plena festa que facían na casa de madrugada. Un veciño levou no PAC. E aquí chega a sorpresa, De súpeto aparece o suposto agresor nese Mercedes, ou iso parece, e mételle o coche directamente. Aquí non se ve moito, pero dalle un golpazo tremendo na defensa ao coche branco. Inmediatamente dalle un acelerón ao seu coche e fuxe cunha manobra máis que perigosa a toda velocidade por outra rúa. Grazas a estas cámaras de seguridade, colleron a matrícula e inmediatamente o detiveron. O home, atención, non ten puntos no carné de conducir. Bueno, que o detido xa é un vello coñecido das autoridades. Queremos falar co xefe da Policía Local de Cedeira, Alberto Díaz. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, a xente, cando o ferido é precisamente el o que dá aviso do que está pasando, vos axiña dades ca matrícula dese coche, xa vos dades de conta de que o presunto agresor xa é reincidente, non? Sí, bueno, a verdade é que nosotros temos instaladas cámaras de vigilancia do tráfico en Cedeira desde fai uns anos, e a verdade é que axúdanos moito, tanto neste caso como noutros que temos tido e que temos tido colaboracións ca Garda Civil, pois para identificar outras infraccións que teñen habido, non é a única. Bueno, facilítanos moito esa vida. Evidentemente, ao ver as imaxes e ver o vehículo, xa, bueno, pues tamén sabíamos, pero bueno, xa sabíamos tamén polas declaracións dos participantes, porque... Alberto, ven das imaxes que danos unha dúbida, porque estamos vendo agora mesmo como está aparcando ese coche branco, dentro recordamos dúas persoas, e cando de súpeto aparece ese outro coche ou inviste, non sabemos se hai alguén dentro do coche, porque vemos a unha persoa sair, pero non vemos a segunda. Había alguén dentro do coche branco? Sí, que a persona que se ve sair é a persona que había resultado agredida o compañeiro de piso, digamos. Sí. E o que estaba no coche era o veciño que prestouse a traelo ao centro de salud. Pasoulle algo a ese veciño, porque entendemos que o golpe foi importante. Non, sí, pero afortunadamente non lle pasou nada. Nas imaxes é certo que se ve que non parece que sea moito, pero a verdade é que o coche é un Mercedes, como vosotros decís, que pesa bastante, que o outro é un coche máis pequeniño, e como se ve, desixolle toda a defensa. De feito, os danos son importantes, que ainda o ten sin arreglar. Sí, acabamos de ver imaxes dese pequeno coche branco que quedou prácticamente desfeito pola parte de atrás. Claro que a xente agora, vos, cando dades co presunto autor, pois dese golpazo que lle deu, que se supón que tamén é o que agrediu o seu compañeiro de piso, como se procede? Foi detido? Bueno, non, como é unha persona que xa tiñamos localizado, a verdade é que o rapaz que foi agredido acudeu ese mismo día pola mañá ao cuartel da Garda Civil a presentar a denuncia polas lesións que tiña. Con esa declaración iniciouse o atestado policial, que ao final foi un atestado compartido entre Policía Local e Garda Civil, porque Garda Civil levou as declaracións de lesións, de danos no vehículo, e nosotros levamos fixemos a parte correspondente ao tráfico, a conducción do vehículo sin o carné retirado, non? Por tener todos os puntos retirados. Claro, Alberto, aquí falamos dunha suposta agresión, vemos polas manobras na rúa posible condución temeraria, unha persoa que está sen carné de conducir. Aquí falamos de delitos moitos e moi importantes, non? Sí, isto xa está no xuzgado, de eliminarse no xuzgado, non? Pero, bueno, claro, son varios delitos todos conxuntos. Habrá que esperar a sentencia, pero seguramente tendrá unhas consecuencias graves para o infractor, claro. Pois estaremos máis que pendentes. Alberto Díaz, xefe da Policía Local de Cedeira, moitas grazas por atendernos esta tarde na Hora Galega. Gracias a vosotros.